unha xuntanza ordinaria da Comisión Galega de Protección Civil que o que busca, como todas eh, as reunións que temos deste órgano, é eh, que as diferentes administracións que teñen competencia en materia de emergencias, que somos prácticamente todas, cada unha no seu ámbito de actuación e con as responsabilidades, pois que eh, actuemos coordinadamente para conseguir o resultado que nos interesa a todos, que cando se produce unha emergencia, bueno, primeiro intentar prevenirlas. Eh, Entonces, saiba que as administracións traballan para eh, intentar que non se produzan as emergencias e cando, se, cando estas teñen lugar que todo o mundo saiba o que ten que facer que o daño eh, se poida reducir o mínimo dentro do principio e que todos actúen eh, cos medios que teñen eh, coordinadamente digo, se vamos a analizar neste, nesta liña eh, actuacións relacionadas co risco de inundacións o plan de risco de inundacións, tamén eh, plans específicos sobre eh, nos lugares onde hai presas sobre roturas de presas, eh, tamén eh, plans de prevención de riscos en empresas que teñen que traballan con sustancias perigosas e, polo tanto, teñen que ter o seu propio plan de emergencias. O sea, estas son as eh, plans concretos que se van ou ven a aprobar ou ven a actualizar, porque tamén é necesario actualizalos. E, como novidade tamén, imos tratar nesta comisión un plan específico para atención. as eh, víctimas e familiares de accidentes aéreos, coa que non se produce ningún en Galicia, pero se se producira é necesario estar coordenadas todas as eh, administracións para eh, atender, xa digo, tanto eh, as víctimas que se podían producir como os seus familiares, que sabemos que neste tipo de actuación, xa digo, o que nunca teñan lugar, eh, nunca haya que en Galicia, pero eh, se se producira, pois, os familiares requieren unha atención especifica, todo iso hai que tenerlo planificado, e, polo tanto, se tamén abordaremos esa cuestión, esta comisión, que, xa digo, o que o que busca é que en situacións de tranquilidade sigamos traballando para que se algún día a tranquilidade non fora a pauta, todos que, todos superamos exactamente o que temos que facer cos nosos medios.